O Boletín Oficial do Estado publica hoxe a orde que elimina as franxas horarias para paseos e deportes en concellos de menos de 10.000 habitantes e que teñan unha densidade de poboación inferior a 100 habitantes por quilómetro cadrado. Dende hoxe, os veciños deses municipios poden saír pasear ou facer deporte a calquera hora do día. Ademais, os menores de 14 anos poderán saír pasear cos dous proxenitores xuntos. Tamén se flexibiliza o ámbito territorial en que poderán desplazarse. Nesas saídas está permitido agora afastarse ata 5 km da vivenda, tanto dentro do municipio como nalgún concello limítrofe, se este tamén cumpre as condicións de ser unha localidade de menos de 10.000 habitantes e pertence á mesma provincia. Na mesma orde publicada hoxe, hai tamén novidades para o sector da hostalaría. Permítese a reapertura de locais para consumir no seu interior agás discotecas. O límite do aforo será do 40%. Nestes concellos tamén muda o aforo das terrazas de bares e restaurantes, que se amplía ata o 50% da súa capacidade. En base a esta orde, tamén se autoriza a reapertura de mercados ambulantes. Neste caso, cada concello será o encargado de determinar a distancia entre cada posto e o resto de medidas para garantir a seguridade de traballadores e compradores. As salas de lectura das bibliotecas estarán abertas e tamén poderán utilizarse os ordenadores de consulta, pero sempre cun 30% da capacidade total e limpando tanto a zona de lectura como os ordenadores ou outros dispositivos entre un usuario e outro. O igual que na fase 2, na que Galicia entra o luns, nestes concellos xa se poderán facer velorios de ata 15 persoas nun espazo pechado. Nos enterros poderán participar 25 persoas e as igrexas pola súa banda poden abrir o 50% da súa capacidade.